A cooperación europea é un motor para a innovación e a aprendizaxe compartida. Neste sentido, o proxecto GIF, Green Infrastructure for Forests and Trees, conecta rexións para mellorar as súas políticas de xestión da infraestrutura verde, bosques e árbores. É un proxecto financiado polo programa Interreg Europe. Esa conexión faise a través do intercambio de boas prácticas. As rexións aprenden unhas doutras a integrar a natureza na planificación territorial e descubren tamén como mellorar a biodiversidade e a calidade de vida da poboación. En Galicia, esta aprendizaxe interrexional materialízase na mellora da política de paisaxe. Grazas ao GIF, dáse un paso adiante e o que se fai é incorporar o concepto de infraestrutura verde á súa xestión do territorio. Durante este proceso de intercambio de coñecemento, Galicia desenvolve a acción piloto Green Infrastructure in the Landscape. É un proxecto experimental que pon en práctica solucións doutras rexións para restaurar a biodiversidade e recuperar valores paisaxísticos. A acción piloto inspírase en dúas boas prácticas europeas. Unha delas é Árbores para Todos, da provincia de Friesland, nos Países Baixos. E a outra boa práctica europea é Caixas de madeira con mantillo para mellorar a biodiversidade. Neste caso é da provincia de Västra Götaland, en Suecia. De Friesland aprendemos o valor da participación cidadá na plantación de árbores autóctonas. Unha iniciativa que promove corredores ecolóxicos e que favorece un vínculo entre as persoas e a conservación da natureza. Por outra parte, de Västra Götaland, tomamos a idea de instalar caixas de madeira con mantillo para favorecer a biodiversidade en áreas que carecen de árbores vellas. En Galicia, estas dúas ideas convértense en acción. O Instituto de Estudos do Territorio, co asesoramento dos socios de Friesland e de Västra Götaland, pon en marcha actuacións en 3 localizacións, en Fisteus, na Serra do Xurés e nos Montes de Couso. O que se fai é plantar sebes á beira dos camiños novos nas zonas de concentración parcelaria. O que se busca é restaurar corredores ecolóxicos. Instálanse caixas con mantillo en zonas forestais con distintos valores ecolóxicos, sociais e paisaxísticos. Se a experiencia ten unha avaliación positiva, integrarase na Estrategia da Paisaxe de Galicia 2030, dando lugar a un modelo de xestión máis sostible e replicable noutros territorios. GIF demostra que cando Europa aprende unida, o territorio medra máis verde, máis resiliente e máis conectado coas persoas.